somos muy conscientes de o enorme trabajo que hay detrás de cada idea, ¿no? Las ideas para convertirlas en proxectos, pues hay moito que pensar, hay moito que idear, hay moito que poñer en marcha y hay moitas ilusións que se teñen que convertir en realidades, ¿no? Por lo tanto, es un día muy especial. Como fixen na inauguración deste curso, do orgullosos que estamos deste viveiro, que eu creo que é o elemento máis bonito e máis interesante do que supón un polígono industrial como o noso, que ten outros moitos valores económicos e sociais, non? Eu creo que o premio máis importante, ademais de destacar os dous proxectos que parecen máis interesantes, é que a Diputación de Pontevedra poña a disposición de todas e todos vós estes cursos, non? Sodes un orgullo para a provincia. Eu teño o privilexio de ser presidenta da Deputación de Pontevedra, o meu privilexio é poder coñecer a xente que fai cousas tan maravillosas como as que vos queredes facer.